A obra santa de Francisco Sorei regresa de forma definitiva a Galicia. A escultura retornou á comunidade 100 anos despois da súa creación e poderá visitarse na Cidade da Cultura. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e o conselleiro de Cultura, José López Campos, participaron esta mañá no acto de recepción da obra santa de Francisco Sorei. A escultura regresa de forma definitiva a Galicia e poderase visitar no Museo Gaiás da Cidade da Cultura. Os representantes do goberno autonómico afirmaron que se trata dun día histórico para a cultura galega, xa que esta escultura, creada hai 100 anos, representando a unha labrega espida que leva un xugo, considérase unha peza fundamental do patrimonio cun alto valor histórico e artístico. Negociamos a volta definitiva desta escultura icónica que nos vai a permitir poder observala aquí, na Cidade de Cultura, durante algún tempo, e esperamos e desexamos que sexa tamén orixe para un proxecto expositivo de futuro donde a plástica galega poda interactuar, podamos facer desde logo un espacio propio nesta casa, na Casa da Cultura en Galicia, na Cidade da Cultura, para que poidan tamén ter esa interlocución ás distintas obras que nos entendemos ou que os expertos entenden que forman parte desa actividade, desa memoria colectiva histórica e cultural que necesita Galicia. Santa converteuse tamén nun símbolo de Galicia exterior, no seu momento foi mercada pola Casa de Galicia de Montevideo, foi un dos mellores exemplos do patrimonio conservado por centros e asociacións de galegos en América e un símbolo da emigración galega no Uruguai. O pasado 2023 foi comprada pola Xunta, obra do cambadés Francisco Sorei. Non hai mellor maneira de rendirlle tributo a un dos grandes, a un dos bos e xenerosos como foi Francisco Sorei, que a Santiña, a Santa, este de volta na súa casa e que sexa esa peza que nos permita construir ese proxecto de futuro, esa identidade galega da que nos sentimos tan orgullosos. López Campos agarda que a arte e os museos actúen como salvagardas da cultura, do patrimonio e da identidade, pero que tamén exerzan como motor cultural, social e turístico.